Onte de molles conta dos pequenos aspectos normativos que incluen novidades na etiquetaxe e dan asento a outras formas de elaboración aprobadas no último pleno do Consello Regulador de Ribeira Sacra. Entre os vogais deste pleno está o de Gueiro Chantadino Primitivo Lareu, con quem interpretamos hoxe estas pequenas modificacións no regulamento. A partir de agora, e unha vez pasadas as fases administrativas pertinentes, as etiquetas oficiais poderán amosar os nomes das variedades son son, brancellado e merenzao como variedades preferentes, xunto a que ata agora era a única, a mencía. Viños que xa se están elaborando dentro do Consello Regulador, pero estaban máis nun espacio experimental, ou xa noutro, noutro apartado, xa estaban no mercado, xa pero era simplemente pois facilitar un pouco a etiquetaxe adecuada a, a ese tipo de viños feito con esas variedades, non? Sería un pouco, non hai grandes cambios nin grandes eh, historias Simplemente, pois, é adaptarse un pouco ao que se está facendo e Son variedades que existen, están aí O sea, son eh, tradicionales na zona, eh, autóctonas Pero e sempre se utilizaron como mezcla de outras variedades, ou sea, non tes ningún non tiñas ningún inconveninte en en mezclala nas porcentaxes que marca o consello, por suposto, eh cas ca cas eh con, un variedades como a mencía, non? Pero eh, se si ti, si ti querías facer un monovarietal pois, pues, claro implicaba esos ter eh, eh, nun apartado de viños experimentais, uh -huh. que eso conlevaba tamén unha produción máxima bueno, unha serie de, de, de requisitos. Non? Por exemplo, no caso dunha pequena dega como Lareu que traballa o coa mencía para viños tintos, algunhas destas variedades contempla unha ínfima parte dos viñedos, coas que traballa deica momento dun xeto experimental para valorar o potencial a nivel de cultivo, Que posibilidades teñen estas variedades ti como adegueiro, como ves? Bueno, pues, hai variedades, é que depende das que estemos falando, o sea, eu, que me vai a cabeza, pois pensando nun sousón, o sea, pois pues son variedades eh, moi interesantes, auto, eh, son moi adaptadas ao terreno porque leva moito tempo aquí. E, eh, e si pensas sería mellor unha variedade interesante non sei se alguén o está facendo si o sea, non teño idea eh, para embellecer en madeira por exemplo, ou para complementar outras variedades, pois porque aporta taninos ou outra máis estrutura. Claro, cada variedade ten a súa historia, ten moito potencial e, e dá show depende do que queiras facer, lógicamente. Claro. No que se refira as variedades brancas, incorporanse como autorizadas de xeito, digamos, oficial, o branco lexítimo e o caíño branco, xa hai, xa hai tempo que se autorizara o blanco lexítimo e o que eu caíño blanco e bueno, estamos un pouco esperando que pase o tempo porque hai un período para poder pasalas a preferentes non? que antes eh, a, a, antes tiñamos únicamente variedades preferentes introduxos estas variedades xa, xa, xa digo, xa non é da hora pero eh, a idea é pasalas a preferentes no seu momento, cando, cando permita a normativa Ribeira Sacra tamén poderá de agora en diante elaborar viños rosados. Non sei se hai algunha experiencia, se isto que responde un pouco. Non bueno, creo que hai alguén facendo algo nesa línea. Xa digo, son cousas experimentais, o sea, era dar cobertura tamén ese, ese tipo de viño, eh, que, bueno, que parece que ten certo interés tamén no mercado, eh, por parte dos bodegueiros, e, eh, bueno, pois... Pues, eh, eh, Sería a mesmo tipo de elaboración que un... Bueno, claro, eh, eh, habrá algunhas diferencias para facer un rosado, lógicamente, pero eh, que as mínimas uvas, traballaríamos co, co mínima, as mínimas variedades para facer eses viños, non? Simplemente era darlle espacio a ese tipo de elaboracións. Outra novidade vai ser a incorporación a normativa das novas elaboracións de viños de garda. A diferencia dos viños embellecidos en madeira, pois utilizábanse depósitos máis grandes, ou seja, un período de tempo, pois foi o que fixemos foi regular un pouco o tempo, bueno, darlle un pouquiño de sentido, máis con vistas despois a poder tamén valorar os propios catadores que pasan, que fan os controles, pois eh, que o sepan encaixar, non? Hai bodegas que están utilizando pois eh, o, eh, cubas de hormigón Bueno, un determinado tipo de hormigón, o sea, son cubas móviles e eh, é eh, un formato determinado, e, eh, eh pues permitir utilizar esas cubas, que se podía utilizar xa, pero eh, que eses viños, pois, pues, estén un tempo determinado para que haxa unha diferencia sustancial de outros viños, lóxicamente. <laughs> é un pouco regular eso, tanto os de hormigón como os, de, os tinos de, de madeira ou os fúderes de, de, de madeira tamén. non? Os viños que se fan con máis tempo e se microoxixenan nos depósitos grandes forman parte da carta de cada vez máis adegas desta denominación. A nova normativa non vai supor grandes novidades e menos inmediatas con respecto que xa se está a elaborar, pero si sí sustenta novas accións. A min, pois, digamos que na esencia, pois, non, non habería... O me dame xogo a facer cousas, lóxicamente, como a calquera, pero, pero neste momento, pois, tampouco me plantexo. Teño, teño xa unha gama de viños, o sea, diferentes e, eh, e bueno, de momento vou na manter eh, no futuro, pois, pues, xa iremos vendo e, eh, quizás eh, en blanco, sí que eh, unha das cousas que si vou a cambiar, pois, pues, eh, estaba elaborando e traballando basicamente con godello de treixadura e, eh, bueno, teño plantado ahora mismo unha finca de blanco lexítimo me parece unha variedade moi interesante, para traballar aquí na zona, eh probablemente no futuro pois pues, vayamos cambiando o perfil do viño. Uh -huh. Cando teñamos esas fincas en produción. A transparencia de cara ao consumidor nas etiquetas, a adaptación das demandas do mercado e as normativas que veñen dende Europa están detrás destas progresivas modificacións. Tamén a diferenciación da marca Ribeira Sacra. Un pouco é ir defendendo un pouco un perfil distinto tamén a outras de os, ou sea, con variedades que, que bueno, aparte que se dan ben na zona, que fan viños diferentes, un pouco é marcar esa diferencia no mercado, non? É, o bodeguero tamén que teña un pouco de, de xogo para traballar con, con esas variedades. Un dos acordos foi a aprobación do manual de calidade da denominación de orixe en aras as garantías do proceso de certificación. fíxose tamén para que eh, eh, a, as auditorías da INAC pois, pues, o sea, que se adaptara ao que nos está xixindo eh, o que, nos, a, ao que nos está xixindo a norma, digamos uh -huh. básicamente pois, eh, pois foi millorar un pouco en alguna cousa nese sentido para que eh, eh, para que quede adaptado ao, que di que día norma, digamos. Claro. Eh... que despois o debate do que día norma sería outra cousa, o que decíamos onte. Bueno, tratam... <laughs> eso te... eh, no caso da norma non temos moitas opcións, é algo que nos ven impostos a o ser de Europa. Neste caso, a Xunta foi que decidiu este sistema de, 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 eh, de, de control. Eh, pois non temos moito que decir neso. Outra cousa sería que estamos de acordo, ou non, pero pues, sería un debate moito máis arriba. Non? <laughs>